Bueno, Temos que tío, acercarte así. vale, estamos aquí con Xosé María, unha das almas máteres de Tribu Trail, Fai que me sigues, camaradinho. nesta xornada de confraternización de xóvenes promesas do Trail galego, pero bueno, tamén un pouco para presentarlle o recorrido da próxima semana Calarás, ás non? novas xuventudes, non? Que tal? Moi Como... ben, aquí estamos coas novas xuventudes, como ben dís, facendo un recorrido polo circuito de presentación. Está todo top, temos todo. Está todos os... Falta quitar unhas ramiñas e pouco máis. Pasarlle a escoba? Todo listo, pasarlle a escobiña final aí, o aspirador. Top. Como van as inscripcións? A verdad que moi ben, estamos arrasando, xa superamos de sobra o ano pasado e aínda nos queda o arreón final. Vamos chegar aos 400 e pico inscritos. Pasaremos dos 500, bateremos récord? Aí estamos, temos que facer un poquinho de forza porque queríamos chegar aos 500 participantes, que é a proba de máis xente que hai. Aquí en Boiro ten 500 participantes aproximadamente. Queríamos superalos e igual nos vamos quedar a isto, así que os que queiran que se apunten xa. Necesitamos o apoio de todos, fai o último chamamento, tío. Quero 1000 likes en este Reel. Tío, que eres un youtuber, tío, de verdad. Se chego a 1000 likes en este reel... Unha inscripción gratuita. Sorteamos unha inscripción. Sorteamos unha inscripción gratuita de aquí ao martes e chegamos aos 1000 likes neste reel. Señal. Animadevos todos, queda pouquiño tempo xa, o martes pechamos, está todo listo para recibirvos, así que veña, botonciño, 1, 2, 3, go, e dalle o like tamén, non? Dalle o like, sigue canal de YouTube e todo iso. Picos e abrazos, chavales.